Que es interesante. Me gustaría que hubiera, aparte de los que estás aquí, no nadie pertenece al movimiento Marea Roja, sí que nos gustaría, por ejemplo, yo, Pili, que la compañera que pertenece a la Federación Deportiva de Sinercia, y yo mismo, pues estamos aquí haciendo un trabajo voluntario, un esfuerzo personal, porque pensábamos que íbamos a estar bastante parados y paradas, ¿no? Es decir, hacemos un trabajo voluntario, como decía Che Guevara, el trabajo voluntario crea conciencia revolucionaria, esto es mejor, ¿no? Entonces, yo voy a dar, porque no hay tiempo para más, cuatro pinceladas sobre el mundo cooperativo, y la compañera Pili, pues os voy a dar, fundamentalmente, qué ayudas hay para si algún parado, parada, o momento parado, pues ve que hay una posibilidad de articularse un proyecto de integración en la sociedad que estamos, ¿no? Y voy a dar cuatro pinceladas de tipo político para que no nos perdamos. Político social. Son segundos. De paso, voy a pasar este papel para que poñades sobre todo que o correo electrónico voso, porque nos estamos periódicamente haciendo cursos, jornadas, ven en Vigo, en Lugo, en Asensio, ¿no? Para que estéades un poco tanto lo que estamos a hacer. Bueno, en primer lugar, ¿en qué marco nos movemos? Como ciudadanos, estamos en un espacio, hablando antes, introduce un debate muy interesante, pero que es muy complejo, ¿no? Bien. Es decir, en este momento, lo digo porque hay a prima de riesgo que no sé si oís hablar, va a hablar, ¿no? Que debemos mucho, no sé qué, la gran mentira, jamás contada. Es decir, en este momento, a débeda que tenemos, a sociedad española, son de 2,3 billones de euros con qué entidades, fundamentalmente con entidades financieras alemanas y francesas. Lo digo rápidamente para que tengamos la perspectiva que tenemos. Eso nos lleva, que dice que tenemos una gran deuda y como tenemos que pagar la deuda, nos van a cepillar todos los servicios sociales, derechos sociales, acaban de dar un golpe de Estado con todas las formas legales, que significa que nos vamos a poner rápidamente de millones de parados. Entonces, que la ciudadanía tenemos que espabilar. Y no entendemos que estamos en un mundo cooperativo, que las cooperativas pueden ser una salida para la integración social, los trabajadores y las trabajadoras. Y tienes razón, Alberto, que hace 45 años prácticamente eres un desgraciado social, o desgraciada social. Bien. Entonces, pero al mismo tiempo, yo me gustaría dar una aportación, porque tengo experiencia de trabajar con movimiento de parados en los años 90, incluso años 80, alguna idea, como me parece que hay un compañero aquí de movimiento de parados. Un movimiento de parados no puede ser un instrumento de una fuerza política determinada X, sino que es un movimiento. Y como momento tiene que representar a ese momento 6 millones de parados, porque no puede ser una sociedad que va al camino de 6 millones de parados esté quieta. Porque esos parados tienen que estar en movimiento, entonces levantaría las conciencias del conjunto de las sociedades. Yo ya sé que 6 millones de parados no se van a organizar. Pues ahí no, porque psicológicamente parte de los parados ya se autodestruyen a ellos mismos. Porque son escoria social, admiten que son escoria social. Y entonces, yo creo que un movimiento de parados tiene que ser en primer lugar tener una plataforma de mínimos. La plataforma de mínimos que si yo estoy parado en una sociedad moderna desenvolvida, tengo que tener por lo menos que la sociedad tenga que darle un mínimo de recursos para poder vivir. Hay distintos nombres, etcétera, etcétera, desde el paro hasta el seguro social, renta social, etcétera, etcétera. Esto en primer lugar. Segundo, como los sistemas de producción cambian, pues la formación es un elemento importante. Si yo soy un albañil, pero el albañil no puedo topar, pues que pueda tener otra opción de formarme en otro campo de producción, de conocimiento, etcétera, etcétera. Estoy dando ideas para un movimiento de parado. Ideas y paradas. Ideas. Después, tiene que haber un nivel de concienciación, evidentemente. Es un trabajador, es un parado. Bueno, tiene que asumir como tal. Tiene que estar concebido también esto como a movilización social, es decir, organizarse para movilizarse socialmente, ser conscientes de, oye, en Vigo empezamos 5, hacemos una asamblea, somos 10, somos 15, es decir, esa, y crear solidaridad entre los propios parados y solidaridad con el resto de los trabajadores. Porque hay una cuestión de cara al 12M, de cara al 12M, que evidentemente ya a nivel planetario son o 99% que trabajamos, para 1% que se quedan con nuestro trabajo y con nuestra riqueza. Ese es el planetario ya. Y evidentemente todo esto no se organiza, ni se difunde, ni se planifica si no hay una organización que esté impulsando todas estas cosas. Son ideas.
¿Por qué digo esto? Porque a situación política determina tamén por onde temos que ir andando. Entón, aquí hubo un momento cooperativo, que non quero alargarme moito máis, un momento cooperativo creo que é un tema de ferramenta importante para os traballadores, para fundamentalmente aquilo que se chama de frente á explotación, que non estamos sometidos, hai autogestión dos traballadores que somos capaces de autoorganizarlo. Eu sei que, efectivamente, nunha sociedade que che dice que, bueno, os capitalistas son os que mandan, os que crean traballo, os que crean riqueza, dar o salto e dicir, coño, eu creo a miña propia empresa, eso é unha fortaleza que está aí. Hai xente que non, eso non entende. Incluso a compañera ese que quere montar a cooperativa dice, fala con xente e dice, pero como? Non, é que non hai empresario, non hai capitalista, non hai dono, non hai jefe. É un cambio de mentalidade tamén, nese sentido, ¿eh? Vale? Entón, nós estamos aquí desde a Federación de Cooperativas Sinerxia, para que vos sone, que somos un pouco abanderados do mundo cooperativo en Galicia, e dicir que a Federación de Cooperativas Sinerxia, en este momento, pois, somos 100 e pico de cooperativas, organizadas en distintos eixos, desde o consumo, o ensino, o campo, o mar, distintas actividades económicas. E o que tratamos é, bueno, un pouco o que dice aí, ¿no? De promocionar o que hai os valores, a idea da cooperativa. E os valores do cooperativismo é fundamentalmente que a autogestión, que a solidaridade, que a decisión democrática sobre aquilo que eres ti formas parte, que iso é moi importante, e que en este momento, por datos, en unha profunda crise do sistema capitalista, as cooperativas son as que mellor resisten o embate. Pero por que? Iso ten unha explicación lógica. Vamos a ver, aquí unha empresa capitalista dice, bueno, o capitalista non gana tanto, a mitad da xente pa fora. Unha cooperativa, que pode ser 6, 7, 3, 18, 25, dice, bueno, compañero, non nos vai moi ben. Que facemos? Pois non baixamos o salario de todos, pero non o baixamos todo o salario. E non pasa nada, porque xa hai casos. É dicir, as cooperativas resisten. A economía social no seu conxunto resiste porque por a súa propia filosofía, porque o ben é colectivo, porque forma parte da economía social. O ben é colectivo, todo o seu membro. Entón, eu creo que é unha forma xurídica para crear riqueza, para organizar darle unha perspectiva de tipo social, de tipo profesional, a aqueles compañeros e compañeiras, e sobre todo, o 50, estadísticamente se sabe que o 50% dos que están parados son xóvenes, os mellores formados da historia, que son as estadísticas. Entón, eu creo que aí hai ferramentas de tipo humano, profesionales, técnicas, para poder avanzar en este sentido. E pido, a verdade, que non vai dar tempo para máis, únicamente decirvos que, bueno, que o momento cooperativo surdiu precisamente, porque o voy a decir además y me calo, surdiu precisamente o cooperativo a final do século, no século XIX, coa Revolución Industrial, sobre todo en Inglaterra, Manchester, a industria textil, donde traballaban, vou decir este dato para que non nos esquezamos da historia, hasta 14 horas traballaban. Entonces, ou crear cooperativas, por exemplo, neste caso de consumo, iso lle servía un pouco para paliar as dificultades que tiñan os ingresos. Por que digo o século XIX? Porque coa nuestra contrarreforma laboral nos aproximamos máis ao século XIX que ao século XXI que nos estamos entrando. Por que? Porque ha sido un golpe de estado social que nos quedamos sin dereitos. Eu queria, eu como tamén traballei en un dos sindicales, un tema moi sensible para min, e nos aproximamos. Por que digo isto tamén no século XIX? Porque hoxe xa se empezan a elaborar plan de traballo nas empresas donde os traballadores traballan 10 horas, hasta 12 horas xa aquí, hasta 12 horas, e moitas veces sin declarar. Moitas veces sin declarar, ou incluso sin cobrar. Ou incluso cantidad de sectores de producción nesta cidade, en algúns sectores en concreto, que hai traballadores que non cobran durante 7 meses. E eu lles digo a todos eles, vamos a ver, pois non sería interesante montar unha cooperativa no ámbito que enseña, inda que ganes pouco traballar para ti? Non sería interesante eso, que estés traballando nun sitio, non che van a pagar, eres un explotado, e autogestión, nada, é o que che digo ao jefe. Entón, todos estes son elementos de reflexión e interesantes. E
Evidentemente, algunas opiniones que decía esta compañera no las comparto, pero es decir, son las suyas opiniones. Estaba en una sociedad evidentemente compleja, que hay que socializar cosas como es. No, la Federación de Cooperativas Sinesi, tenemos compañeros y compañeras majísimas que están dispuestos a orientar, explicar, exponer, bueno, las dificultades que pueda haber para montar un proyecto y establecer una empresa de economía social que puede ser una cooperativa. ¿Qué? Plan de viabilidad. Es muy importante para montar un proyecto. No solemos aventurarnos a montar cooperativas donde no se garantice un mínimo de viabilidad de proyecto, no sería un fracaso para la propia federación. Si montamos una cooperativa hoy, mañana, o durante 6 meses desaparece. O sea, planes de viabilidad, estudios de mercado, que estás en una sociedad determinada, y después informar las ayudas que hay, que son bastantes, a ver si se mantienen por lo menos, que son bastantes, y que son desconocidas. Y que hoy hombre, no me atrevo a decir ser tan violento, pero algunos trabajadores que prácticamente no tenían recursos, se puede montar una cooperativa y entra ya y termino, Pili, sí. Y cuentas un caso de nonas, por ejemplo, y entra ya mañana, Pili, a instrumentalizar las ayudas que hay y que os vamos a informar a vos y a quienes consideren oportuno en las páginas web, porque si no, no nos da tiempo. Sí, voy a ir así a un ritmo rápido, ir comentando cosas que van saliendo de la presentación, o que comentaba Manolo, que nos, dende a Federación, una das nosas liñas de traballo é asesorar a xente gratuitamente, é dicir, que vos podedes acudir á Federación, que para eso estamos nos, para dicir, temos este proxecto e ir mirando, e tamén deciros, pois isto nos parece viable, nos parece inviable. Si a cousa é viable, nos temos a posibilidade de que dentro do noso convenio da Federación poder axudar, non? Para que ese proxecto se sea unha realidade. Pero bueno, eso vou comentando así un pouquiño rapidamente, ¿no? Porque un dos obxectivos que temos é precisamente asesorar. Porque ainda que ti te razón que un se pode autoxestionar, si realmente se haces unha formación ou tes ganas de estar buscando por internet cousas, pois fantástico, ¿no? Pero moitas veces o que queres é canto antes, ¿no? Poder adicarte e ir a traballar, ¿no? E decir, mira, pois si hai xente que me pode solucionar eso, me está dicindo que me vai a aportar todas estas cousas en global, ¿no? Os contidos, os formularios, o modelo de plan de empresa, os puntos que ti podes facelo na casa, ir mirando, os puntos que non entendes nos podemos axudar a miralo, revisalo, sempre, por suposto, coas cooperativistas, de acordo. Non se trata de impoñer as cousas que digamos nos, ni moito menos, non? Se un ten a visión de facer unha cooperativa do que sexa, porque o que ten as cooperativas de traballo asociado é que un pode traballar no que sexa, facer unha zapatería, facer desenvolvemento de software, estar traballando montando vidrieiras, o que queirades, hai mariscadores que son cooperativas, redeiras que son cooperativas, xente que está traballando nunha asesoría que é asesoría cooperativa, o que queirades. Non é decir, solamente hai cooperativas agrícolas que as hai, ou cooperativas de vivendas, ou cooperativas adicadas ao gando, si, as hai, pero hai moitísimas cooperativas de traballo asociado. O número son máis que cooperativas gandeiras. Agora mesmo en Galicia, mentre están baixando a porcentaxe de empresas SA, SL, o número de cooperativas, que é certo, é do 5%, máis ou menos, das sociedades que hai agora mesmo en Galicia, vai aumentando. E por qué? Porque os que están na cooperativa son propietarios e son traballadores. Eso é o que ten, ¿no? Estar nunha cooperativa. Por eso se mantén en pé, ¿no? Do que se trata é de manter o noso posto de traballo, de ter unha estabilidade, de non ter que estar contando con xente que en calquera momento nos pode deixar colgados, ¿no? Vamos a ver, hoxe do que se trata tamén, así moi rapidamente, é saber... Conta o exemplo de onte, concreto. Conto, le vai dar tempo a todo. Sí? Sí, me dá. Nun cuarto de hora conta, así un principio, os 4 cousas, e logo vou concreto. É importante saber se a cooperativa é unha boa alternativa de emprego para min, porque o mellor é para outro e para min, non? Porque eu teño unha mentalidade de traballar por conta allea, ficho e punto, non?
ou podo ser un autónomo. Non, é que a mí o de traballar en equipo non me vai, non? Entón, o que temos que ter claro é iso, que imos traballar sempre en común, e que a idea, se queremos que o traballo se xa estable, é que se xa para toda a vida, non? Como unha boa parella, estar traballando para toda a vida, e non estar pensando, bueno, isto é mentras non atopo outra cousa. Se é así, mellor montamos outra cousa, unha SA, unha SL. Se o que queremos, lle damos prioridade á primacía da persoa, da xente, porque vou a estar, porque vou conectar, entón, sí, teño xa pinta de cooperativa. Se me gusta eso, a xestión democrática, ser activo no meu traballo, que se me teña en conta, ser creativo, ter ilusión por formarme, perfecto. Estamos nos principios básicos de montar unha cooperativa. Non? A cooperativa non somente é un traballo, unha filosofía, é estar a gusto co que estou facendo. É certo que dis, é unha fórmula fantástica de autoemprego, pero tamén é certo, está, non, comprobado que un ao cabo dun ano de estar nun posto de traballo, xa non está tan motivado polos cartos, está motivado por o entorno, non? E comezan o mellor ao cabo dun ano, pois mira, pois o xefe é moi exixente, pois non me están pagando e fago un montón de horas extra, pois teño moitísimo traballo e non se me recoñece, non? Cantas cosas destas están pasando cando estás nun posto de traballo ao longo do tempo. No caso da cooperativa, do que se trata é de falar las cousas en común, de ser transparentes, de que fluya a información, ser independentes fronte a terceiros, estar eso, intercooperando con outras cooperativas. Cooperativas que están traballando mellor no mesmo carmín, non velas como unha competencia, senón todo o contrario, que son irmás, que están con nós, que se eu teño un pico de traballo, podo pasarlle os clientes a eles, eles, cando teñan un pico de traballo, van a pasalos a nós. Se eu non teño xente suficiente e necesito pintar a miña oficina, pois falarei cunha cooperativa de pintores que me pode facer, non? Como cando estamos na familia, que buscas primeiro o primo que te pode axudar, pois neste caso igual non velo como unha competencia, senón como unha gran familia que nos estamos axudando, que nos vemos nas xornadas que facemos de formación, non? Que temos interese pola comunidade, que cos cartos que nos poden sobrar, aparte de elevarlos ao peto, podemos mellorar a comunidade, podemos traballar en povos, en zonas xeográficas, sen sair do noso sitio, non? Que ás veces é moi triste, dices, bueno, eu son de tal povo e teño que buscarme aquí a ver se atopo algo, e o mellor tes unha boa idea, tres veciños que están tamén contigo, que igual están no paro, que xa os coñeces, por que non montar a cooperativa no teu povo? Agora temos internet, non? Con internet estás un pouco en todas partes. O transporte, non? Non é como antes que niña tiña coche, agora podes acceder e irte a mercar as cousas a través eso de internet, ou indo unha vez a semana a outro sitio, e non é tan importante estar nun polígono industrial de tal ou cual sitio, non? En ese sentido, a autonomía que te dá montar a tua propia empresa non xa dá outro tipo de fórmulas. Ter confianza, compartir, ilusión por formarte, colaborar, todos, en algún momento dado, podemos pensar, pois o mellor non teño esa ilusión, pero eso tamén se pode formarse, incluso en habilidades sociais, non? En falar en público, en ter autoconfianza, todo eso tamén podemos axudarnos a traballar, non? A mellorar esa autoconfianza, que moitas veces, cando un sobre todo é parado, de longa duración, está un pouco así baixo, non? Pois non sirvo, pois son... Nada disso, non? Do que se trata de todo o contrario, de fomentar todas esas cousas positivas, esas fortalezas que temos nos, non? Eso xa é un bo comezo para montar unha cooperativa, ver que temos ilusión para traballar en común. Que pasos dar para constituir unha cooperativa con éxito? Non unha cooperativa ala mentras teña outra cousa, senón que vaiando, senón con éxito. Temos que analizar o mercado. Eso, claro, podedes ir facendo vos, se xa tedes unha idea clara, podedes vos ir buscando a mellor ubicación desa idea que tedes, non? Senón vos, pues, nos poderíamos tamén axudar, ir facendo incluso enquisas pola rúa, non? A ver se nese sitio hai, por exemplo, poñamos por caso, pues, se hai necesidade de montar unha guardería nese barrio, eu teño formación para poder traballar con nenos, a esta outra compañeira tamén de gustan, hai posibilidades aquí, pois tenemos xa que ir facendo eses pasos previos para ver se realmente compensa montar a cooperativa nese barrio ou noutro barrio.
por exemplo, non? A mí, o de buscar asesoramento, se eu non teño a confianza suficiente ou a formación suficiente, me parece importante, non? Nos, como digo, non imos cobrar nada por facelo, porque forma parte da nosa liña, do noso convenio de actuación, e periódicamente imos o tendo. Outra cosa que se morra o mundo xa, non? O ano que ven, todos morramos nunha bomba nuclear, pero a todo de hoxe as cousas van así, non? Ir buscando esa idea, non? Que me gustaría? A oportunidade que ten un parado e que tes tempo para pensar e decir, bueno, xa que estou no paro, vou a pensar nunha cousa que me gustaría realmente facer, que me faga ilusión, que me llene plenamente. Non é, bueno, para pasar, non, facer isto non me gusta, pero bueno, para comer, non. Xa que temos o tempo, imos facer realmente o traballo da miña vida, o que me gustaría estar facendo durante o resto da miña vida, non? E darlle voltas. Analizar o mercado, o sector de actividade, un pouco ir vendo se teremos clientes, que tipo de clientes. Ás veces compensa ir en abanico e buscar todo tipo de clientes, outras veces para a nosa idea, para o noso plan de empresa, é mellor ir a un cliente determinado, especializarnos. Se imos ser unha empresa pequena, é mellor especializarse solamente nunha cousa, nun produto, nun servizo, que non intentar facer moitos, que iso xa hai empresas grandes que o fan, non? Se trata de buscar o que se chama o nicho de mercado, de buscar ese cachiño da tarta que está aí agardando por nós, non? E outro día, por exemplo, eu estaba agardando o tren na estación de trenes, comezou a chover e apareceu un grupo de alemáns que se estaban mollando. Saíron do tren, non tiña paraguas, eu decía. E a ninguén se lle ocurriu que os días de choiva que esteas aí vendendo paraguas nas estacións de autobuses e de trenes. E hai que darlle voltas, non? Buscar un pouco unha alternativa, ver que é o que necesita a xente, non ser algo máis do mesmo, senón todo o contrario. O segundo paso é elaborar o plan de empresa. O plan de empresa nos sirve, por unha banda, que logo iré moi rápido, para poder acollerse a ter subvencións que nos van servir para montar a nosa cooperativa, pero nos sirve tamén a nivel interno para madurar o noso proxecto, para ver por unha banda si o grupo social, que nas cooperativas é fundamental, si realmente vais a implicar. Tamén é o momento en que o mellor hai algunha socia, sabedes que para montar unha cooperativa como mínimo temos que ser tres, e o mellor nese momento hai un que vendo as cousas, vendo a liña, vendo o bar, e di, mira, que ao final o deixo. Pois é mellor deixalo no comezo que non deixalo cando xa metiches uns cartos aí, non? E podemos ir buscando máis información, buscando outros socios. Agora se está montando tamén unha bolsa de xente, non? Que estea buscando traballo nunha cooperativa a través do Consello Galego de Cooperativas para ir ponendo a xente en común. E se non entendi mal tamén, a través da Marea Roja, non? Se está ponendo xente en común desempregada que poida ter un perfil semellante, pois se xa hai tres persoas que poden ter un perfil semellante, que están con varios puntos en común, por que non montar unha cooperativa? Se pode consolidar, polo tanto, a través do plan de empresa ou grupo de promotores, ver se é viable tanto socialmente como económicamente. Socialmente o digo porque, o mellor, eso, a idea é moi boa, temos nicho de mercado, temos un produto fantástico, pero como nos levemos a matar, eso tampouco vai, E temos que facer igual que nun aparello, igual que cunha planta, que regar, non? Todos os días, para que a cousa vaya ben. Por eso é tan importante, non, levarnos ben, se as cousas van ben, se estamos, ademais, dende o comezo, coas funcións, as tarefas que fai cada un, se as temos clariñas, non ten por que haber discusión. E tamén, se desde o comezo temos o que se chaman os estatutos ben feitos, non haberá discusión de o que comentabas antes de se o molino é meu, o levo, non, porque xa está todo apuntadinho dende o comezo. A ver, que facemos? Metemos cada un que é o mínimo 1.000 euros, non? Porque hai que montar con 3.000 euros unha cooperativa, somos tres. Metemos cada un 1.000 euros na cooperativa, ou resulta que como tú tes unha furgoneta está valorada en 1.000 euros, nos sirve para a cooperativa e xa imos adiante. Estamos todos de acordo? Sí, ben, que supoñamos, non? A furgoneta vai se amortizando nunha serie de anos, non? E logo a xente, lóxicamente, como polo principio de portas abertas, nun momento dado, se quixera marchar, pois xa se negociaría tamén, non, o capital que tenía que levar esa persoa. Polo tanto, é importante tamén madurar
os estatutos, que hai xente que non lle dá importancia, que de, bueno, pues, calquera cousa, non? Dereitos e deberes, tal, non. Imos sentarnos un poquinho e facer as cousas ben, porque se o que queremos é ter traballo durante moito tempo, non? O que decía antes, ter unha cooperativa de éxito, pois o que necesitamos é, non? Como o conto dos tres cerdiños, facer con ladrillos sólidos que a cousa vai a ver, non? Entón, tendo o plan de empresa, vendo os clientes, previsión de tesorería, o plan organizativo, o que ten que facer cada un, o que lle toca a cada un, vendo os prezos que imos poñer, que produtos imos facer, como os imos distribuir, pouco a pouco irán saindo as cousas, non? O que é de previsión, bueno, aí se ve un pouco mal, pero bueno, o que é de previsión de tesorería, e tal, si xa hai unha persoa dentro da cooperativa que ten un perfil de economista, de administración e dirección, de administrativo, contable, pois isto xa o ve bárbaro. Si non teño nin idea, tamén se poden ir facendo cursos de contabilidade, non? Para que nos vaya soando. Ainda que, lóxicamente, por ser unha fórmula xurídica, unha sociedade empresarial, ao final, claro, necesitaremos unha asesoría que nos leve o que é o IBE, non? Trimestral, as nóminas e todas estas cousas, como calquera outro tipo de empresa. Tendo xa todo isto, elaborando os estatutos, xa, non? Imos aumentando. Ahora, o que nos faltaría sería dar o paseo, como calquera outro tipo de empresas, polas administracións públicas, que é o máis rollo, pero bueno, eso sería xa o paso final antes de montar, xa de poder abrir a porta, ter os clientes e traballar no que nos gusta. Entón, unha vez que xa temos feito o plan de empresa, que por suposto vemos que é viable, que temos o grupo social, é dicir, alo menos tres cooperativistas que están de acordo para montar a cooperativa, facemos entón unha asamblea constituinte, dicindo, bueno, pues, que vai ser o presidente, ou facemos o ámbito que se chama un administrador único, ou fulanito vai a ser o secretario, e con eso, e coa certificación negativa do nome, temos que ir, pero bueno, eso tamén, realmente, se estades con ganas, con ilusión de montar algo, isto xa sería automático, faríamoslo nós, e vos axudaríamos cos modelos, pero bueno, habería que buscar un nome, mandar o Ministerio de Traballo, e logo, tendo xa o nome, tendo os estatutos, tendo esa acta de asamblea constituinte, faríamos a escritura pública ante notario, inscribiríamos no rexistro de cooperativas, e como outra empresa, abriríamos unha conta corrente, hai unha autoliquidación, hai que buscar o CIF, faltar na seguridade social, tanto da empresa como dos traballadores, ainda que tamén poderían ser autónomos, e a licencia municipal e tal. Todo isto diz, vale, canta cousa, seguro que teño que meter moita pasta, non? Seguro que teño que meter moita pasta, ainda que xa teña todo isto. Pois dá a casualidade, e a sorte, que o sector do cooperativismo é un sector que está moi subvencionado. Por que? Porque se ve que é unha fórmula de autoemprego que pode estar estable no tempo. E, polo tanto, dende as administracións públicas, ven que hai que darlle un rexurdir, non? A esta fórmula. O que comentaba antes, solamente o 5% das empresas que hai en Galicia son cooperativas, cooperativas de traballo, cooperativas de servizos, cooperativas de consumo, están solamente un 5%. Están discriminadas, non? Polo tanto, a xente cando falas de os nenos, non? Cando estamos traballando con nenos nos colexos e decimos, que queren ser de maior, tal? E, aparte de ser da Fórmula 1, perruqueiro, estas cousas, ninguén escoita que cunha cooperativa se pode traballar igual que está traballando pai, a nai, de enfermería. Pues resulta que hai cooperativas de enfermeiros, que hai cooperativas que son hospitais, que hai de todo, non? Eso, os límites os poñedes vos, non os poñemos vos. E para colmo temos a sorte que hai, tamén a non ser que o ano que venga sin unha bomba nuclear nos estupemos todos, o normal é que periódicamente, anualmente, haxa axudas. Estas son as últimas que saíron, que remataron precisamente en marzo. Entón, se vos tedes un proxecto cooperativo, poderíamos este ano estar dándolle voltas, ir mirando todo, de tal xeito que cando cheguen as axudas do ano que ven, esteamos preparados listos xa para solicitarlas, non? De todas estas cousas que comentamos antes
a ir ao notario me vai custar, facer a licencia me vai custar, o acto xurídico documentado, o capital, 3.000 euros, todo eso, que pasa? Eu son parado, teño 4 cartos, que pasa? Pois pasa que temos subvención, que temos subvención para eso. A través destas líneas de cooperativismo hai 5 grandes programas, ¿sí?, que nos poden axudar en todo o que necesitamos na nosa cooperativa. Programa 1, fomento de emprego en cooperativas. Que significa? Que polo feito de constituir unha cooperativa xa nos van dar por cada socio que entra uns cartos, que poden ser ata 4.500, ¿no?, dependendo si es muller, si levas máis tempo ou menos tempo no paro, si perteces a un sector que queren de inserción laboral, etcétera, etcétera. Hai unha serie de valores, de puntuacións, pero ten sus mínimos para poder cos cuales a cooperativa pode xa ter un pouco de financiación. O programa 2 axuda a adquirir inmobilizado. Inmobilizado é as mesas, ordenadores, as sillas, as estanterías, todo eso. O programa 2 fai unha subvención do 50% que necesitemos para a mellora da competitividade. Non solamente cando nos estamos lanzando no primeiro ano este programa 2, bueno, todos os programas menos o programa 3 sirven para toda a vida da cooperativa. É dicir, que para mellorar a nosa competitividade, as administracións públicas nos deixan ir adquirindo inmobilizado. Eso sí, temos que sempre facer unha serie de requisitos, de informiños, non, da memoria, mandarlle as contas do ano anterior, etcétera, etcétera. Pero temos aí eso, non? Esa posibilidade. Sí, é certo que as axudas non chegan si eu abro en marzo, me chegan en abril, non. Eso tamén hai que decirlo. Poden tardar 8, 9, 10 meses en chegar, pero sabemos que van chegar, que son un colchonciño. E tamén é un respaldo para poder solicitar financiamento nunha entidade. Non é o mesmo decir, teño unha man diante e outra detrás, que decir, teño aquí aval, non, dun adianto de subvención, o que necesito é un adianto de subvención. E me gustaría falar un pouco, pero non, por suposto, de COFE47, que a primeira cooperativa de servizos financeiros que hai en Galicia, que temos a sorte que tamén a sede central está na Federación de Cooperativas, non? Si tedes problemas, se queredes montar unha cooperativa, a través de COP57, que podedes entrar na página web de COP57 e ver toda a información, temos unha serie de servizos para axudar precisamente a xente que está comenzando, e non todo o contrario, non? Cando un comeza, di, bueno, teño ilusión, teño ganas, me están dicindo dende o goberno, si, hai que axudar os emprendedores, pero chegas, non? A banca tradicional, e te digo, ah, non, non. Resulta que dan a xente que se supón que non o necesita, porque tens que demostrar que non necesitas os cartos para que te dean os cartos, non? COP57, en ese sentido, ve que o proxecto é viable, non? Pasa, mira a Comisión Social, a Comisión Técnica, e este proxecto é viable, van a estar, ademais, nun sector interesante. Avalámoslo, e xa está. Se tarda unha serie de tempo porque COP57 está formado por xente que altruistamente, gratis, traballamos. Hai xente que está traballando, pois, non sei, axudando ou entrenando a nenos, pois nós estamos, non, no tempo libre, estamos axudando a sacar a xente emprendedora para adiante. Por que non? Non hai trampa nin cartón de dicir, ai, que me vas dar? Non, non hai, é outra cousa, non? Pero bueno, volví ao tema dos programas, correndo. Estaba co programa 2 falando eso de mobilizado, que necesitamos, as cousas materiais ou materiais, programas informáticos, en fin, todo o que sexa necesario para montar o noso posto de traballo. O programa 3, este sí que xa é directamente, implica a xente lanzamento dunha actividade, ¿no? Impulso de proxectos empresariais. Entón, o programa 3 impulsa o 75% de todos os gastos que están aí, gastos de constitución, o gasto do notario, a publicidade, a promoción, os gastos que implicarían as mercadorías. É dicir, si eu no primeiro ano, facendo dentro do plan ese de empresa, vemos
que necesitamos pues 3.000 euros de mercadorías, de ley, de no sé qué, para montar un hostal, que onte, luego conto a Pousiño, pues entón te damos 75% de subvención para ter ese primeiro ano as existencias necesarias para poder levar a cabo o que sería o proceso normal, cotidiano, ¿no? da nosa cooperativa. Dan tamén axudas por si ti ves que todo este mundo empresarial te queda un pouco por riba de ti, pues te dan axudas tamén ata o 75% para que teñas unha persoa que te axude. O 50% para ter un xerente e o 75% para ter unha traballadora social, por exemplo, se te exixen un traballador ou unha traballadora social no traballo que ti esteas a implementar. Por lo tanto, aí, nese programa 3, entra todo. É dicir, que se ti tamén necesitas un curso de formación de contabilidade para lanzar o tal, entra aí tamén, está subvencionado. O que son os traslados para ir a ese sitio, para mirar o análisis de mercado da zona, entra aí no programa 3. ¿No? Todo tipo de gastos, por eso, dende que tes a idea na cabeza, tes que estar xa cos tiques, ¿no? Un pouco no peto, porque en calquera momento, si ves que a idea pode funcionar, formarían parte do teu programa 3. Logo temos o programa 4, fomento de acceso a condición de socia. Eso, nada máis nada menos, que o que significa é que te dan os cartos, eses 1.000 euros, que necesitas os 1.000 euros o mínimo, e un máximo de 4.500 euros, para ter o capital social que se exixe por lei na cooperativa. E o programa 5 va un pouco máis alá. Por ser cooperativa, todos podemos promocionar o cooperativismo, ¿no? Porque estamos implicados, nos gusta esta fórmula, funciona e queremos darlo a conhecer a canto máis xente mellor. Hai xente que se está adicada ao cooperativismo, pois o que decía antes, de unha empresa que é de turismo, un hostal, que onte xusto foi a inauguración dun hostal en Gondomar, que se chama Nornas, así xa, si quere decir, pois perfecto. Pois o mellor as Nornas de Gondomar, resulta que poden vir aquí, se queredes montar un hostal, e decir, pois nós, tivemos esta idea, fixemos isto, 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 non fagades isto outro, ou non vaiades a non sei donde, que son un repugnante, coñecemos esta asesoría que nos foi ben, ou estamos a través destes proveedores, non? E poñemos en común un pouquiño a xente. Por ter esa situación, porque esa cooperativa diga, usei un par de veces o ano, vou contar a miña experiencia, tamén por promocionar o cooperativismo, se lle paga, non? Se lle dan uns cartos, para obter esa diferencia. E tamén o programa 5 respalda o acceso ás novas tecnoloxías, a creación da páxina web, ¿no? Porque hoxe, se non estamos no mundo este da internet, non nos coñecen. Xa pode ser un traballo ben pequeno, unha oficina ben pequeno que sexa, que é moi importante estar na web. E dis, sí, claro, pero a web xa, pois, teño que pagar uns cartos aí. Tamén é certo que hai sitios dentro de internet que te fan a web, ¿no? Si queredes, pois tamén, sen ningún problema, pero que saibades que tamén, a través deste programa 5 de cooperativas, pois podedes ter acceso a axudas. Son eso, axudas. Un tampouco pode pensar en que vou vivir de axudas. Non, son eso, axudas, colchoncinho, ¿no? Que te respalda, sobre todo o programa 3, nos primeiros momentos, que son os máis complicados. Cando falamos da financiación, é certo que como tens que agardar 8 meses, 9 meses a que te venen as subvencións, hai aí unha serie de meses que sí, é certo, que vos tedes que pensar noutro tipo de financiamento. Ven a través dunha ferramenta, como pode ser esta, a cooperativa COP57, ven buscando o mellor unha bala a través da vosa familia, se vedes que eso, dicindo, pues dentro de 8 meses xa me vai chegar e vos podo devolver, non, os cartos, estes de adianto, ou ben, non sei, hai que ir tamén un pouco aí a creatividade e o poder, non, a través, pois, de outras cooperativas, ou mellor tamén considerar o caso de que vos podan avalar compañeiros, non, un pouco, porque o que sí que estamos vendo é que a banca tradicional está pasando bastante, non por ser cooperativa, senón a calquera tipo de empresa, está pasando bastante de respaldar xusto canto máis se necesita, non? E por eso, bueno, si temos a opción de ter
moitas axudas nos primeiros momentos, tampouco é cuestión de decir, pois non as quero porque eu paso das subvencións. Eu comento porque é interesante. A maiores destes programas está o Consello Galego de Cooperativas, que está periódicamente facendo cursos de teleformación, pois eso, de habilidades sociais, de xestión de empresa, incluso de como organizar asambleas ou o que queiramos, non? Os propios socios das cooperativas somos os que temos que estar interesados, implicarnos, é dicir, cando imos a un curso, poñerlo final. Pois eu estou interesado en inglés para un mínimo de inglés para o comercio ou de portugués ou falar da internacionalización, que disto con internacionalización, ainda me estou pensando, a ver, que fago aquí en Gondomar, me estás falando de internacionalización, é que hai moitas liñas de axuda a nivel europeo que o único que necesitas é traballar con outro país, e temos al lado a Portugal, non? É outro país, e o temos al lado, pois é outra posibilidade tamén, non? Axudar, e nós podemos tamén axudarvos a buscar outras alternativas se realmente vedes que o vosso produto, que o vosso servizo pode chegar ao norte de Portugal, por exemplo. Hai outro programa que é o Coopera Máis, que precisamente está traballando entre Galicia e o norte de Portugal o fomento do cooperativismo. Hai outro programa que é a Rede Usumo, que ten varios centros de desenvolvemento cooperativo e que podedes tamén gratuitamente acudir aí e ir a xornadas como a de hoxe, non? Hai en Berín ademais hai un viveiro de empresas que por que o gratis ou a electricidade, os gastos ou alugar son 100 euros, unha cousa moi simbólica que podedes ter xa unha referencia, un código postal, non? Un enderezo para poñer na vosa empresa, non? Eso tamén, pois, podedes pensalo. O caso é que a través da Rede Usumo temos centros de desenvolvemento cooperativo que vos poden axudar a formaros, a informaros, que podedes vos suxerir cousas para ir mellor na vosa formación en Berín, en Razamonde, que é na Fundación Coro, que está moi preto de Ourense, en Lugo, na Caixa Rural, en Oval, nunha cooperativa de Oval, que tamén entrou nesta rede. Aquí, agora, se acaba de asinar na Cámara de Comercio de Vigo, é na aula de formación de Pontevedra. Por eso eu quería que non sei onde está o papelillo aquel para poder mandaros a información, ¿no? De todos os cursos, xornadas, talleres, para que vos tamén vos poñades en contacto con nós para decir, bueno, voulle dar unhas voltillas a este, porque este non é a la peña, mañá xa nos montamos, non. Aquí a cousa é darlle unhas voltillas, que pode ser o mes que ven, dentro de 6 meses, ou dentro de 6 anos, non? A cousa é que isto vai para adiante, que lle deades eso, a un pouco de perspectiva. Eu intento dar unha perspectiva optimista, non? A este mundo que nos tocou vivir, ai, mira que estamos aquí. Sí, pero é o que hai, non? E dentro do que hai, temos que ser positivos e coller o positivo. Se hai o positivo dentro da globalización, que é que eu podo tamén, non? A través de internet e da web, ponerme en contacto con xente, pois fantástico, non? Se hai o positivo eso de poder intercooperar con outros a través de medios de transporte ou a través dunha ferramenta de internet para falar, pois fantástico, non? Por que non? E por que non ser cooperativistas, non? É un pouco así, unha pregunta que deixo aí. Porque hai, eso, moitas posibilidades, non? Estamos eso en distintos sitios de Galicia, cada vez estamos intentando, non? O ideal sería poder chegar a cubrir todos os concellos. O que si é certo é que no 80% dos concellos de Galicia hai unha cooperativa, non? E iso pues, tamén é un motivo de orgullo. Somos os grandes desconhecidos, pero que estamos en moitos sitios. Esto da Rede Usumo, bueno, lle estamos dando bastante importancia porque vemos que tamén un programa que cada vez va máis en aumento. Agora, este ano, en Pontevedra, estamos traballando o que sería un pouco tamén o que estamos facendo hoxe, non? De asesorar a posibles grupos promotores do que queirades. É dicir, o que decía antes, non ten que ser unha actividade agrícola, ni moito menos, senón o contrario. Nos non estamos metidos no tema de cooperativas agrícolas. Para eso xa temos
o que agapa, ¿no? Que é a Asociación de Cooperativas Agrícolas e Gandeiras. Bueno, tenes aquí un poquinho o Consello Galego de Cooperativas, que é o máximo órgano aquí en Galicia. Logo estamos nós, que se pode escoller aí o correo electrónico. O Bacota, que forma parte da Federación, que é de Cooperativas de Traballo Asociado, que ten a sede en Santiago. E tamén, se vos vai mellor ir a Santiago, acudir a Santiago, pois tedes a elas como opción. Ten outra sede en Coruña tamén. O CETAC, que ten a sede aquí en Vigo, para cooperativas de ensino. A RACA, como decía, COP 57, que outro día me gustaría falar máis polo miúdo deso, senón Manolo. Economía Solidaria, tamén estamos metidos na rede de redes, REAS, non sei se vos son un poquinho, que tamén do que se trata é de un movimento alternativo, paralelo á economía que temos. Non? Moitas veces eso, estamos aquí afogados porque temos que estar con contratos mercantilistas e a través de REAS podemos hacer trocos, meternos, non? Todos na vida de todos, non? Na rede de todos. Poder contactar con xente de Navarra, con xente de Cataluña, con xente andaluza, e poder buscar información, traballo, a través tamén de outras entidades. Foi moi rápido, pero que non había outra forma. E só vale. un fiscalidade. A fiscalidade, vale. Vamos a ver. Antes comentaba unha cousa. Cando un monta unha cooperativa, podes traballar como autónomo ou como traballador o que sería traballador por conta de, ¿no?, de seguridade social. Agora mesmo, bueno, a xente que faga o que queira, ¿no? Normalmente a xente está tendendo máis o que é ser traballador como se foses asalariado, ¿no? Montar. Polo tanto, cando montas a cooperativa, a parte da acta da Asamblea Constituente, tes xa a túa nómina, sirve como contrato, ¿no? Ás veces, cando vas a un banco, te dis, pero isto de cooperativa que és, non? E tens que ir aí coa tua escritura, cos estatutos, coa asamblea constituinte, a acta, non? Dicindo, mira, que eu son traballador, non? Aparte de ser socio. Entón, estás pagando a Infacenda como normalmente, non? Como un traballador por conta de. E logo, que é a cooperativa, como unha, o imposto de sociedades, non? Como outro tipo de empresa. Tamén hai unha serie de desgravacións por ser cooperativa ata do 50% con respecto ao imposto de sociedades que paga outro tipo de empresa. E non sei se... Solo un pequeno cuestión. Eu son fundador en Vigo, e se non vos sona, por lo menos unha cooperativa se chama Árbol, de consumo ecológico de Martín Xusto, e empezamos con 0 euros ano 2001 na entrada do Vigo. Digo, e agora somos 230 familias e movemos unha mercadoría en torno máis xa de 300.000 euros ao ano. E é máis, en plena crisis capitalista, nos vai mellor. É dicir, a xente empeza a entender que hai que agruparse, que hai que organizarse, que hai que mancomunar, que non hai que competir, que hai que colaborar. Que non falla forza, claro. A sinerxia. O tema de REAS, o tema de REAS é importante. Necesitamos construir unha economía alternativa. E só se pode basar iso na solidaridade e no traballo e na hermandade. REAS é unha superestructura onde toda a economía social intentamos que este coordinada. Que quere dizer? Se tuvéramos unha cooperativa de seguros de coche que fora de economía social e fora unha cooperativa, por que ten que estar en man de bancos? Se é algo actividade que temos nós todos os días. Ou o recibo do colegio ao neno ou o recibo da luz. Pois vai por aí, ten que ir necesariamente por aí. Por iso nos queremos que a fórmula cooperativa é unha fórmula moi interesante neste momento. Incluso hai gobernos do ámbito local ou nacional galego ou federal que incluso queren vender a fórmula esa e se interesa, pois, a ver que hai un nicho, un brote verde aquí de autoemprego. Que logo se poñerán a medalla, pero claro, é importante é conseguir, ¿no?, autoxestionarte, e ter o traballo da tua vida e estar cómodo co que faz, ¿no? Moitas veces non se trata tamén do beneficio económico, ¿no? Porque parece, ah, bueno, que ao final te quedas pobre. Non, porque cada mes te estás adiantando o teu propio soldo que pos o comezo de ano. Ti decides o teu salario que queres poñer en función do que están, ¿no?, máis ou menos cobrando unha persoa que tendo un traballo semellante na tua zona. Pero ti decides o teu salario, ¿no? Cosas deste tipo que mellor te chocan un pouco cando estás a feito a traballar por conta llea, ¿no?
Es eso, que mentalizarte, que ti es dono dos teus actos, que ti podes formar parte de xestionar a túa empresa, non? Eso, penso que é moi importante, que te dá confianza, te dá ilusión, é decir, se van as cousas mal, eu tamén podo formar parte activamente para rehacer as cousas que se sea necesario para que isto vaya adiante, non? E simplemente último, un segundo. Último punto, aquí bueno, tedes, dos. De cooperativas, que xa vou din algo, de la cooperativa de crédito, que con 57 ayuda, sí. Y puede de árbol también tener, sí. Para que se pague. Hay algo también de manual de capitalismo, pero se puede ver. ¿Y qué diferencia ves tú entre montar una SL con X número de socios o una cooperativa? Digo yo, por implicación, como tú estás con... Claro, es que claro, una SL normalmente, ahí primero, que más un cartus mete, ¿no? Es lo que tiene más valor. Aquí no, no se trata de eso. No, pero en una SL, imagínate, 5 socios, 1.000 euros cada uno, en tu caso, 5 personas implicadas en un proyecto. No, digo, a nivel de entonces, yo diré, ¿por qué no se transforman? Algo, digo, yo diré, ¿por qué no se transforman en cooperativas si resulta que tienen un respaldo? Sí, sí, por eso, simplemente lo que te digo es decir, ¿cuál es la diferencia realmente de coger una opción u otra? Por eso es tan importante lo comezo no ter presa, que eso es un poco, quería comentar ahora o contrapunto, ¿no? Por una banda, decir, bueno, quiero ter claro que son, quiero saber que el grupo que vaya a estar conmigo para las boas y para las malas, ¿no? Ter confianza con vosotros. Quiero decir que si para mí es importante, ¿no? Y estoy haciendo, son responsable de un trabajo, si marcho de vacaciones puedo marchar tranquilo porque sé que las otras dos personas que están trabajando en la cooperativa van a hacer por lo menos igual que a mí, si no mejor, ¿no? Me puedo ir con confianza, cosa que un autónomo, si pechas, pues sabes que ese mes no te entra nada, ¿no? La cooperativa se trata además de que todos estemos un poco también atentos a lo que hacemos otros para poder diversificar, ¿no? Y eso, si hay un que está enfermo, marcha de vacaciones o lo que sea, que los demás también estén haciendo su labor, que no se paralice o trabaje por eso, ¿no? Hay un beneficio económico que comentaba antes y un beneficio social. Echamos. Estamos cerrando. Pues nada, siento. Pero hay también un contrapunto, ¿no? Que es, ¿cuánto tiempo puede, así rápido, montar una cooperativa? Onte fue esta inauguración de las normas Segundo Mar, hicieron un tiempo récord, sí es cierto que ya se conocían de toda vida las tres implicadas, ¿no? Que se hacían formación indirectamente, un poco en gestión, que controlaban y les gusta muchísimo a economía social, pero incluso con la nueva ley de cooperativas que se le metió por lo medio, ¿no? As novas dentro da norma contable en 3 meses. En 3 meses, dende que dixeron, aí vamos, facelo plan empresa, mentras falaras co carteira de clientes, estatuto, ta, 3 meses, é o mínimo. Hay una explicación, vamos a ver, es una explicación filosófica también. Porque tenemos una idea de que la economía tiene que ser social porque es de todo. La economía es que hay unos pocos que bueno, se van tirando y se pueden hacer ricos. No, nosotros no tenemos esa condición. Nosotros tenemos que el trabajo tiene que ser liberador, que cumple una función social y está en el entorno con otra gente. Sí, es tema. No, y otra ventaja, sí, claro, fiscalmente, sobre una SL, claro. Una cooperativa tiene ventajas fiscales. Es decir, claro, es decir, una cosa, independientemente de lo que es la idea, sí, claro, que también. Es muy loable y todo lo que quieras, pero lo que estamos hablando es decir, claro. ¿Qué nos compensa? Sí, que además, 5 personas montamos, ganamos aquí o ganamos allí, a la hora de buscar una alternativa. Pero tiene reducciones. Claro. Nos echan. Bueno, un placer. Tenéis material aquí, que queráis. Si queréis eso. Ah, teño, a ver, quien ha interesado, teño aquí a un...